Precisamente na ría de Vigo, un dos lugares de Galiza onde temos referencias máis antigas, non? Por circunstancias históricas. Temos referencias de cando o corsario Drake atacou a ría de Vigo en 1589, donde hai referencias de que apresou algunha embarcación dedicada á pasaxe de xente de mercancías. E despois tamén, cando foi en 1611 o ben coñecido episodio dos corsarios berberiscos que saquearon Cangas e demais, de novo aparece unha referencia a un chamado aquel mareante, o sea, que andaba ao mar, que facía unha ruta aparentemente que dende Baiona ou cara a Baiona por todo o que é Ría de Vigo, non? Son as referencias máis antiguas. Posteriormente, nun viaxe a Galicia de Frei Martín Sarmiento no 1745, hai unha referencia clarísima que di que a Punta do Con é o embarcadoiro entre o Morrazo e Vigo, non? É unha referencia que considero moi importante e moi interesante, non? En primeiro lugar, lóxicamente, os barcos que se dedicaban ao transporte de mercadorías ao pasaxe na época inicial que estamos falando eran igualitos que os barcos que se dedicaban á pesca, non? E moitas veces facían o duplo traballo, non? Non hai unha embarcación específica naquel momento, nin no século XVII, nin no XVI, nin no XVIII, nin ata fines do XIX, que teña función específica e teña diseño de embarcación, polo tanto, teña formas de embarcación propia para a pasaxe, non? Non hai. E a ría de Vigo, como te decía antes, é moi grande, non? Entonces, había rutas que hoxe poden parecer inverosímiles, non? Rutas que iban dende Domaio a Redondela, por exemplo, a Regasenda e Redondela, ou viceversa, non? Había rutas, un vaporiño, o Sesteiro, chamado o barco como patrón, que facía Chapela Domaio, Chapela Moaña, non? Había mesmo un elemento a ter en conta que é a rivalidade local, non? A rivalidade local leva que se os de Meira teñen lanchas de pasaxe, os do Con tamén teñen lanchas de pasaxe, hai que ter en conta a distancia xeográfica, non? E para os de Vigo, para os urbanitas, non? Os barcos, como se lles chama alí, os barcos de pasaxe, para moitos, aparte de que, como para min, que son da ría de Ferrol, formaba parte da paisaxe cotidiana, a paisaxe marítima cotidiana, tiña un aspecto moi importante de lecer. Me explico, coller o barco a Cangas para ir ás praias, coller o barco hasta Moaña para ir ás praias, non? Era un elemento que lle daba unha singularidade tamén á ría de Vigo, non? Xa habíamos vendido o Gladiador pa Barcelona. Xa se había feito o Competidor que fixeron aquí. Xa se había feito o Buenos Días que había feito xa en o Buenos Días que había feito no Regueiriño. Cada compañía, para ser facilmente distinguible polos usuarios dende terra e pola propia autoridade marítima, non? Utilizaba unha cor diferente, por exemplo, nas chimeneas, non? Eso dáballe a un colorido estéticamente moi apreciable, non? á navegación dos barcos de pasaxe na ría de Vigo, non? Yo empecé el transporte de ría con unas lanchas pequeñas en 1966, 67 aproximadamente, eran unas lanchas taxi que hacían el recorrido de Vigo Cangas y atendían especialmente a todos los marineros que llegaban de Gran Sol o de Canarias, es decir, de día y de noche, porque tampoco en aquel momento existía la construcción del puente de Rande. Entonces había muchas más dificultades dar la vuelta por tierra. Y viendo el éxito que tenían las lanchas rápidas, pues en 1971 decidí dedicarme al servicio regular entre Vigo y Cangas con nuevas lanchas como fue la Beso Vigo, Beso Cangas, tamén Beso Redondela, Beso a Ponte de San Paio, Camiño da Miña Terra. Quen empezou a viaxe a regular, por decirlo así, no verán exclusivamente, cara ás Cíes, foi Vapores de Pasaje, non? Concretamente no verán do ano 23. Aí cando empeza a viaxe regular, nunha palabra, non? Que non era só as Cíes, había tamén transporte veraniego, de veraneantes, de xente que iba ás praias, ata Baiona, por exemplo, neses mesmos anos, non? Dende Vigo, eh? E despois, en Gamelas, Levaban a xente hasta terra, non? Que é curioso ver as fotos da xente desembarcando de traxe completo e corbata e sombreiro, non? É curioso, non? O momento máis álxido de pasaxeiros na ría foi ao final dos anos 70, entre os 75 e 80, o incremento, creo que no ano 1978 chegou a haber un número de pasaxeiros na ría de Vigo de 3 millóns, casi 3 millóns e medio de pasaxeiros, o que é unha verdadeira barbaridade casi, non? E foron os momentos máis álxidos. Posteriormente, empezou a haber unha competencia feroz entre empresas que provocaron unha caída de precios, retirada de empresas, cambio por outras novas, e empezou a haber un declive no transporte que tamén coincidiu en parte coa inauguración da Ponte de Rande e a posibilidade de cruzar a ría con vehículo particular, non? E colectivo tamén. Las autoridades políticas, es decir, nunca quisieron arreglar o no supieron arreglar el transporte de ría. Cardona estuvo unha temporada grande en Vigo. Traballou bastante ben, sí. Andaba de Vigo a Cangas, sí. Tiña un eso de... E foi cando lle fixeron bastante pupa a vapores, sí, en Cangas. Porque cuando la competencia mejora los servicios en la lucha por conseguir al usuario, se iban mejorando los barcos y se iban mejorando los horarios. Al monopolizar en una empresa sola, entonces ni se mejoran los servicios, ni se mejoran los horarios, ni se mejora el futuro también que tiene que tener el transporte de ría. Pero eu penso que deberían de, pois, de alguna maneira, entre Cíes, como estaba antes, é un pouco subvencionado, pois fomentar que fuese máis, que a xente usase máis este servicio. É a maneira tamén de a empresa presionar, porque non ten os rendimentos económicos que ela considera, poñéndose na parte do empresario, é como usuario, claro, é unha subida un pouco drástica, pero claro, esos son temas económicos a estudiar. Pero se queremos ter unha línea regular con uns precios políticos determinados, pois habrá que buscar outra opción. Outra opción pois será un tema metropolitano, ou algún tipo de subvencións, pois se queres ter un servicio, alguén o ten que pagar, ou senón tendrán que collelo a Xunta propia. É unha alternativa que nunca será superable, pero que ti date conta que a población vai para arriba, e aunque se desdoble a vía rápida ou o puente de Rande e todo, o problema é ao chegar ao punto final, que fas cos coches? Que vale ahora facer catro carriles máis no puente de Rande se ao chegar a Aldán non teño onde meter o coche? Ahora como estaba, estaba ben. Estaba ben porque Mardións se ten a exclusiva, porque lla deron ou porque... Pois, claro, atende a Moaña e Cangas, que non lle dan ganancia, pero se ten Cíes, compénsalle. Pero se non ten Cíes, non lle compensa. Hai un armador, Suso de Letra, que ten unha idea xenial, que funciona tanto na ría de Vigo como concretamente funciona tamén na ría de Pontevedra, con base en Bueu fundamentalmente, e sigue existindo, curiosamente tamén, en Malpica, o barco taxi, non? Pues sí, fue el principio de todo, fue decir que había la necesidad de comunicar de una manera rápida servicios urgentes con Vigo y de ahí nacieron las lanchas rápidas. Después, después de las lanchas rápidas, cuando ya había una competencia, había un medio más rápido de llegar a Vigo también, como fue la construcción del puente de Rande, pues entonces se pensó en ampliar las lanchas, hacerlas de más capacidad y regular el transporte de ría de pasajeros. As rutas de pasaxe de ría en toda Galicia foron moi, moi rentables, non? Ata ben metida a década dos 70, os primeiros 80. Pero claro, a mellora do nivel de vida, a aparición do transporte privado, é un elemento que me gusta moito destacar, que é que aparecera en Cangas, en Moaña, en Mugardos, onde queirades, non? Empezaron a aparecer centros médicos, centros de ensino, non? Elimina moitas veces a necesidade de viaxar á capital, o sea, neste caso a Vigo, dende Cangas ou dende Moaña ou dende Domaio, non? Elimina eso, non? O transporte privado é moi importante, porque claro, tamén melloran as infraestructuras de terra. No caso da Ría de Vigo, lóxicamente, a ponte de Rande foi fundamental para que houbera un decaimento do servicio. Levamos, como todos saben, moitísimos anos unidos a ese transporte, non? Non sei, outro día comentaba un político da comarca que era a autopista do mar, é certo. Non é simplemente un medio de transporte, senón que para algúns, sobre todo para os traballadores, é o seu medio de vida, pero engloba moito máis que un simple transporte. Levamos, como digo, moitísimos anos e eu non me imaxino a ría de Vigo, nin me quero imaxinar sin eses barcos que a surcan cada día, cada media hora. Existe unha liberalización, ocurriu por o que ocurriu, ocurriu porque, desgraciadamente, aínda siguen decidindo en Bruselas por nós. Neste caso, quen decidiu en Bruselas non sabe ni siquiera onde estamos, ni que significa para nós este transporte. Cando se constituíron as primeiras corporacións chamadas democráticas, tocoume a ser o concelleiro de transporte. Aí abordar unha problemática grave como a que se dá hoxe en día, que foi unha suba tarifaria que era realmente gravosa para os veciños e para os traballadores. E a raíz daquela loita se conseguiu paralizar esa suba escandalosa e durante anos estuveron sin tocar esas tarifas. Ao mismo tempo, xunto coa participación do Concello de Vigo, representado por Carlos Núñez, que era concelleiro de Transportes naquel momento, conseguimos que se elaborase unha normativa, unha ordenanza que non existía para regular o transporte marítimo na ría. E creo que isto hai que enfrontalo co noso apoio, pero debe enfrontalo quen verdadeiramente ten competencias, que é a Consellería de Política Territorial, Obras Públicas e Transporte. Eu dixen ao comandante: "Usted vaime a parar os barcos". Pero, sí, usted vaime a parar os barcos, porque eu non estou en condicións de navegar. Porque parándose a autoridade marina, eu quedaba exento de todos os... Hai un momento en que hai tres que van aguantando hasta que finalmente a grande, a máis antigua casi, como empresa capitalista, que va por este pasaje, ¿no? Va por ese pasaje turismo inicialmente, absorbe a todas as demais, as elimina. Moitas veces hai que dicilo, hai no medio de todo este proceso, hai tiburóns que actúan con moi mala fe, hai sabotaxes, hai mesmamente compra de vontades, non? Si conseguimos que tal línea funcione mal, indudablemente eso vai ir en beneficio dunha línea que funcione mellor, non? E eso sabedes que levou a que se creara na banda norte da Ría de Vigo unha asociación de usuarios, diríamos de perxudicados, a Asociación Marusía, non? Que lle plantou cara a esa empresa que tiña o monopolio e que demandou que houbera un transporte de máis calidade e apoio, lóxicamente implícito, a outra competidora que era Mar de Ons, non? É triste que despois de tantos anos de que unha asociación estuvo aí representando aos cidadáns, traballando para que se fixese un transporte público acorde cos tempos en que vivimos e se conseguira un transporte público que ahora, por mediación dos periódicos, leamos que é moi posible que esto desaparezca. A Xunta de Galicia, Transportes, teñen que velar un pouco por esto, porque é unha pena que isto desaparezca. Eu penso que non vai a desaparecer. Non vai a desaparecer porque é moi interesante a nivel de turismo. A Aparentemente é unha medida favorable, verdadeiramente desde a posición da formación política que eu represento, nos parece un paso atrás. Eu creo que pola importancia pública e social que ten ese transporte, deberá manterse ese carácter de forma que efectivamente os concellos da Ría de Vigo deberán ter unha participación directa no que é a xestión, inda que logo poda poder haber algún tipo de concesión de por medio, pero deberá haber unha participación e un control por parte dos concellos para que non se plantee este servicio público como unha mera especulación económica para dar un trato de favor a empresas amigas e ocurre o que está pasando neste momento, que dunha forma intolerable e lamentable se está presentando unha soa empresa para explotar o servicio entre Vigo, Cangas e Moaña e paralelamente aparecen nove para coller o que é a parte apetitosa do negocio, que son as Cíes. Ten poucos usuarios en algunhas horas. Como pasou sempre, non é ningunha novedade. A primeiras horas da mañán os barcos van ateigados de xente. O que non, o mellor non é lóxico é que haya dous barcos solos a primeira hora da mañán. O mellor habría que poñer catro embarcacións. Pero tamén hubo algo moito máis tremendo, que foi unha sentencia da Comunidade Económica Europea, do Tribunal da Comunidade Económica Europea, que decretaba a liberalización do transporte de ría. Probablemente esta liberalización debeuse ao descoñecemento do que significaba e da importancia que tiña o transporte de ría para os veciños de Vigo, da comarca de Vigo e particularmente pois, do Morrazo, non? Unha sentencia que probablemente non entendía a situación e debía dar como feito que tiña que liberalizarse, co cal iban a aparecer varias empresas e iba a mellorar o servicio, pero a realidade é completamente distinta. Por desgracia, a altura non está, insisto moito neso, non está estando á altura das circunstancias, nin á hora de aplicar o regulamento, a ordenanza do transporte, de forma que hai un descontrol e unha falta de seguimento absoluto, e, polo tanto, claro, a situación se está agravando tanto en materia de seguridade, de agilidade do transporte, de horarios, de tarifas, e mesmo se me apuras de instalacións. O caso de Vigo, os atraques son un desastre, por poñer un exemplo. A solución é precisamente apostar por que ese trayecto Vigo-Cangas de 15-20 minutos, depende dos barcos, esto nos leve a Vigo, que é o sitio máis corto e moito mellor para os cidadáns. Eu pediría á Xunta de Galicia, Transportes, que teñen que tomar unha medida moi urxente, posto que para usar os transportes públicos, como é o autobús, o barco, tiñan que respetar tanto o autobús como o barco, por exemplo, a Moaña, cada hora. Eu penso que iso é moi grave por ter que esperar a veces unha hora. Espero que haxa sensibilidade por parte das administracións, particularmente a Xunta de Galicia, creo que ten que tomar algún tipo de medidas que favorezan o que o transporte público de pasaxeiros e mercancías na ría de Vigo perviva, teña suficiente entidade como para durar moitos anos, non? No se puede ir parcheando el tráfico de ría cuando las soluciones estaban antes. Es decir, que ahora mejorar el transporte de ría, mejorar los barcos, llevan inversiones millonarias. Yo no considero que eso ahora sea rentable para que venga alguien a hacer la competencia y montar otro servicio aquí de Vigo a Cangas o de Vigo a Moaña. Desde que se puso o puente e os autobuses e eso, pero foi en picado, en picado. O único que prevalece é o cemento. Os políticos teñen que ir diante e buscar solucións, e cando hai un problema, pois solucionalo, porque ten que haber un señor responsable do transporte que diga o que pasa. Quero trasladar a miña preocupación, pero que tamén quero trasladar que vou a seguir loitando, como sei que o están facendo os outros equipos de goberno, as corporacións do Morrazo, sobre todo Cangas, Moaña e Bueu, que somos as que máis sufrimos esta situación. Vou a seguir loitando e creo que hai que buscarlle unha solución, pero unha solución o máis inmediata posible, porque isto se está deteriorando cada día que pasa. Eu, por exemplo, vou a traballar e non me dá tempo nin ler as noticias antes de chegar ao traballo. Aí está a grave responsabilidade das institucións, estou falando de concellos, deputacións, en goberno galego, teñen que potenciar non só a facilidade para este transporte, senón o cambio de mentalidades. Volver á mentalidade antigua no sentido, nos aspectos bons que tiña aquela antigua mentalidade, non? Darse de conta de que o tempo é valioso e que o tempo precisamente que está a perder a xente en ir ás praias sería un tempo que utilizaría nun transporte polo mar moito máis grato.